relación que me une con Florencio Delgado Urriarán pois, é que era o curmán do meu avó materno. O meu avó se chamaba Antonio Delgado Delgado e era carpinteiro en Córgomo. Tiñan unha relación super especial porque, aínda que eran curmáns, pois se trataban como irmáns e, de feito, se cartearon durante moitos anos. E desde que nacemos, pois os rapaces e rapazas Delgado sabíamos da súa existencia. Sabíamos, claro, que estaba lonxe, en México, non entendíamos, porque éramos moi pequenos, por que marchara. Foi co paso do tempo cando empezamos a entender as circunstancias da vida que o levaron a talí. Eu son afortunada, tiven a sorte de coñecelo no ano 81, porque foi pregoeiro das Festas do Cristo aquí no Barco, e, bueno, se formou un gran rebumbio porque viña o tío Florencio, nos lle chamábamos tío Florencio, por aquel costume das aldeas, que tiñan, pois eso, chamábanlle a xente con certa idade tíos. E nos causaba eso, moita sorpresa, o ver toda a alegría, o nerviosismo que había porque chegase, e claro, non entendíamos moi ben a razón. É certo que, claro, teño recordo de cando eu era unha nena de 7, 8 anos, e, bueno, eses recordos foron cambiando ao longo da vida, pero o que prevalece é que, bueno, quizás, por eso se levaba tamén co meu avó, quizás é que compartían, digamos, carácter, eran moi afables, moi tranquilos, lle gustaba sentarse a falar coa xente sen presa, gustáballe escoitar, basicamente, e compartir as inquedanzas e as lembranzas de cando eran nenos, e o recordo que me quedou foi ese, dunha persona moi cercana, extrañaba un montón a familia, extrañaba un montón Galicia. E, claro, cando el veu, facía un ano que morrera o meu avó, estaba así como un pouco triste, pero, bueno, que dixemos, mira, que non pasa nada, o sea, que aquí hai que celebrar, el era alegre igual que a ti, o sea, que aquí solucionamos o tema, a tristura cunha cena, unha cena familiar enorme, na que todo o mundo acabou cantando, disfrutando, porque é ben sabido que en Córgomo a xente nos gusta moito a troula, nos gusta moito cantar, nos gusta moito a música, e ese é o recordo co que me quedei, basicamente. Un gran recordo deso, dunha persona moi querida por todos e que, bueno, se facía querer desde logo.